paso de ter unha infancia feliz a ter unha fractura gravísima na miña vida, que primeiro morre meu pai cando eu teño 8 anos e uns meses despois morre o meu mellor amigo. Desestruturoume completamente, desfíxome. Pero eu tiña unha especie de mecanismo de resistencia de facer ver que non pasaba nada. Durante moitos anos eu son un alma en pena e a min o que me salva son os libros. Necesitaba buscar refuxios e atopo na literatura e sobre todo na lectura pois esa especie de lancha de salvamento que me rescata. E, de feito, a primeira persoa que a min me presenta a posibilidade de eu dedicarme profesionalmente ao mundo do libro é Carballo Calero, sendo alumno del en terceiro de carreira. Bueno, pois ese é o meu primeiro contacto co mundo editorial. E a partir de aí xa nunca máis abandonei ese mundo, ese traballo, non? Bueno, eu levo 30 e tantos anos traballando no mundo editorial e non está morto, está vivo. É fraco, sí, é débil, sí, ten necesidades, sí, ten carencias tamén, pero sigue existindo. O galego vai continuar, polo menos, o que decía Cunqueiro, outras 1000 primaveras máis. E en todo caso, se o galego tuvera dificultades, sempre terá ao portugués como unha lingua aliada coa que confluir. Para empezar, sirve para comunicarte con unha tradición que ven de 1000 anos atrás e na que te formaches. Sexas consciente ou non, cando decimos fulano escarallouse, iso forma parte dunha maneira de estar no mundo. Sen dúbida, Francisco Fernández del Riego, polo seu compromiso con este país. Para min é o gran construtor o libro como o perpiaño co que edificamos este país. É a patria natural que temos, é o país que nos acolle, é o sitio no que somos alguén. Seguramente dedicarlle demasiado tempo á política e pouco tempo a outras cousas. Por exemplo, pouco tempo á familia, as túas amizades, a túa parella, a túa filla, o núcleo principal, e que non atendín seguramente o suficiente. Cando van marchando, daste conta de que esas perdas fan que este mundo sexa moitísimo peor. Hai moita xente remando na mesma dirección e iso tenos que levar a un porto moito mellor. O pesimismo é moi reaccionario. O que é progresista é o optimismo. Xustiza. O Palacio de Busaco, en Portugal. A miña nai, Carmen García Moldes. Nelson Mandela, sen dúbida. Non alguén, senón ese núcleo de relación principal dos afectos, o que podemos chamar familia e afectos íntimos, non? O libro, sen dúbida. A miña filla, Noa. A vida é a constatación de que a ética non cotiza en bolsa, sen embargo, sen ética esta vida non sería habitable.